As 12 emendas presentadas aos orzamentos municipais de 2018 pretenden ser un alternativo ao actual modelo de xestión do equipo de goberno. Con elas buscan visibilizar unha liña de traballo de como debe ser o Boiro do futuro, cun presuposto máis participado e transparente, baseado no social, no que se recollen novas infraestructuras como poden ser a estrada de Cespón ou a mellora da ponte de Goiáns, pero que queren ir máis alá, con actuacións como a residencia para maiores ou a rehabilitación das antigas unitarias e das casas dos mestres para destinalas a vivendas sociais e locais parroquiais. Pois ademais desas partidas, que sí que son necesarias, de cemento, de piche, nós propoñemos tamén facer infraestructuras sociais, infraestructuras cara a xente. Por exemplo, pedimos a rehabilitación das escolas dos mestres, non se fixo este ano, deixouse escapar a subvención. Pedimos a rehabilitación dos edificios das escolas unitarias que hai por os núcleos rurais de Boiro para dinamizar estes núcleos. O rural de Boiro está esmorecendo, está perdendo poboación, podémoslo ver todos os anos nos datos. Boiro perde poboación fundamentalmente no rural, non? Entón, dinamizar estas zonas, estes edificios que están abandonados, estas escolas unitarias antigas, pois creemos que permitiría ata certo punto pois paliar eso. Tamén piden destinar unha partida orzamentaria para actividades socioculturais específicas para a xuventude, que o Concello se sume á campaña Apego de promoción do galego na infancia ou que o municipio volva a formar parte do programa de voluntariado europeo. Boiro Novo tamén solicita o cumprimento da Lei de Memoria Histórica e inicie un plan para a eliminación das barreiras arquitectónicas. Tamén consideramos primordial a eliminación progresiva encamiñada co fin de que sexa total das barreiras arquitectónicas, polo que pensamos que que nos orzamentos debería haber unha partida destinada a un plan estratégico de eliminación de barreiras arquitectónicas feito colaborativamente coas asociacións das persoas afectadas.